Foron apenas 50 privilexiados. As entradas esgotáronse en poucas horas. Nun marco incomparable como é a Praia da Pesqueira e a pesar das restriccións impostas a consecuencia da Covid, puideron disfrutar dun concerto de Triángulo de Amor Bizarro, case en exclusiva. A banda boirense xogaba na casa, e iso notouse dende que as primeiras notas comezaron a soar. Con 13 anos de traxectoria xa, o grupo de indie rock fixo un percorrido polos temas principais da súa discografía, incluindo Salve Discordia, o álbum que significou a súa consolidación definitiva no panorama musical mundial. O concerto serviu tamén de presentación de Ruptura, o primeiro adianto do seu novo traballo discográfico do mesmo nome, lanzado en pleno confinamento. Non deixaron indiferente a ninguén co seu persoal e potente directo. O concerto significou ademais o peche do ciclo Paisaxes Sonoras da Mancomunidade Barbanzarousa.